Tivemos esta mañá. Moi bons días. Gracias por... Un pleno no que unha vez máis trataremos unha lei importante para Galicia, neste caso a Lei de Turismo, que actualiza a normativa galega no marco europeo, na que se instaura o Consello Regulador do Turismo e que é unha lei fundamentalmente consensuada co sector e que, polo tanto, intenta dinamizar un sector económico que representa en torno ao 10-12% do Produto Interior Bruto galego. Polo tanto, unha lei da que estamos especialmente satisfeitos, tanto polo nivel de acordo acadado co sector, como pola importancia que terá para continuar co impulso dun sector, o turismo, que o Partido Popular, tanto nesta legislatura como en outras etapas no goberno, lle prestou especial atención. É evidente que está habendo presión desde o ámbito político, sobre todo desde o ámbito social, porque un sentir compartido da sociedade galega e, por suposto, tamén dos partidos políticos de Galicia, que ese é o camiño axeitado. Unhas indemnizacións que non se deberon nunca de producir neses niveis, xa que se fixeron públicas, ademais, pois deben de ser devoltas ou, cando menos, reconducidas ao que a propia normativa europea indica con relación ás indemnizacións ou as retribucións que por cese reciben os directivos das entidades financeiras.